Xuro cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde presidente do Concello de Poio. Deste xeito comezou o cambio de ciclo no Concello de Poio. O popular Ángel Moldes fíxose co bastón de mando grazas aos 10 concelleiros do Partido Popular. Ponse fin así a case 3 décadas de hexemonía do BNG no municipio. As primeiras palabras do xa alcalde foron de recoñecemento nacionalista Luciano Sobral, rexedor durante 28 anos. Tamén se comprometeu a gobernar para todos. Sabemos que ademais de que nos votaron, pois xente, en este caso, que podía ser con afiliados, simpatizantes ao noso partido, pero tamén sabemos que nos votaron xente que ao mellor non ten as mesmas ideas políticas que a nós, pero, sin embargo, confían en nós para este percorrido. Male gozar de maioría absoluta, tendeu a man a Partido Socialista e BNG, agora na oposición. Me poño no vosso lugar e decirvos, e desde aquí, unha man tendida a que, e despois de estar tantos anos na oposición, a saber, en este caso, o posto que está desocupando nestes momentos. Desde aquí, pois eso, tender a man e todo o respeto hacia esa labor de oposición. O PSOE e o BNG prometeron unha oposición construtiva e firme. A veciñanza nos situou na oposición, faremos unha labor de oposición rigurosa, construtiva, positiva, polo ben do noso municipio. Non terei complexo en celebrar contigo os éxitos que consigas para o Concello de Poio, mais estaré na oposición vixiando, seguindo, non baixando a guardia para ver a xestión que facedes os 365 días do ano. A sesión foi seguida dende o exterior do Concello por dúcias de veciños a través dunha pantalla xigante. Ao remate do pleno, o novo equipo de goberno saúdou o público ali reunido xa nun ambiente festivo.